clarinete Pedro Villanueva y el piano Sergio de Miguel. Los tres son estudiantes del Conservatorio de Lleida. Thank you.
romance A cidade dos anxos, na editora Morgante, e o romance Oito días nunha existencia violácea na editora Laiovento. En poesía publicou os poemarios Seminal e das fontes do ceo en Rede Libros. Traballa de mestre para crianzas. Depois vai haber a venda uns libros de poesía para quem quiser comprar. Muito obrigado. Boa tarde. Eu dixe un amigo aí un pouco que me viña ver un porto, un viño de Porto con alguna bolacha. Bueno, vou ler uns poemas, fixe unha escolla de poemas, estes dous poemarios aos que se refirió María. Vou empezar por un poema. A poesía é un acto de comunicación, de achegamento. E en San Mamede din festa, cabo do cemiterio, o vagabundo lisca co saquiño ao lombo. En San Mamede din festa, por intres, as nubes tapan o sol e sobreboa unha tristeza, unha invernía a destempo. En San Mamede din festa, os predios son grises e medran as ervas nos beirís e nos tellados. En San Mamede din festa, os veciños camiñan cansos, desganados. En San Mamede din festa, parroquia de Matosiños, os máis dos mortos xacen en tombos a rente do chan so idénticas lápidas albas. Mas tamén é certo que en San Mamede din festa coexisten catro pomposos panteóns, tanto na vida como na morte, injustiza, tanto no ceo como no inferno, condes que pagan igrexas coas suores dos picapedreiros. En San Mamede din festa, os excombatentes na Guiné xúntanse para homenaxear o alférez morto, a prezos populares, a bandeiras, a patrias, a saudades, a desfeitas. A historia da infamia non ten cabo nin rabo. A historia do absurdo non ten rabo nin cabo. En San Mamede din festa, ei regresar ao residencial e acordar a Gonzalo, mas non lle contar a anécdota clasista do Camposanto para que non faga graza coa que distraer o silencio. En San Mamede din festa, entón ei balbucir de folgos e a fouteza achar, eu erva nos beirís e nos tellados, eu desganado, eu vagabundo, eu cemiterio, eu alférez morto, eu canseira nos sombreiros, eu tristeza nos ollos e alén deles. Este drama sobre como queda cando escoita o ve o lume, non? E tamén que creo que me axude, que nos axuda moi pouco pensar que o pirómano é alguén desligado de nós, que están os vós e están os pirómanos, os tolos. Creo que a cousa un pouco máis complexa, non? Fito as dúas flores de orquídea, bañadas pola tenue luz do mencer, e dame por matinar ninxente fato de pirómanos que nestora argalla queimar o monte.
matar a vida, desligar os pulmóns. Fito os simpáticos puntiños lila ciscados nas pétalas das dúas flores. Matar o merlo, matar o fento, matar a inocencia, matar de impotencia. Dous. Non, non sé tan alleo pirómano, nin o asasino en serie, nin o ditador fraticida, nin o traidor. Sería como agora rillar con desespero as flores. Sería como agora propagar as lapas do odio contra o mundo, contra un propio. Este poema di así: amañecer sobre as augas verdes do val sulagado, cumios coa bufanda da negua altura da garganta. Maino, todo é maino, quietude inmensa. Arrinca o día, unha muller abre as xanelas, aparentemente nada acontece. Outro. Existen picoutos de paredes brancas, níveas, dunha beleza conmovente. Existen doces habas, tamén abismos. Existen enternecedoras árbores soturnas. Desprendementos calcáreos. Un miradoiro con ollo telescópico para atinxir o ceo e máis o inferno. Na mesma, coa mesma. Existe todo isto dende sempre, dende antes que o tempo lle dese por impar, dentro de ti, dentro de nós. Podemos falar dunha metáfora que a villa, un bocado diferente en portugués, que é a torneira, non? A dor e a alegría saen da mesma villa. Teño escuitado moitas veces a Valle. E vou ao lavabo e abro auga quente e abro auga fría, a vez, a borbollóns, a reverquer, e abrallo coa forza, coa potencia, coa disparidade da vida. Arestora, dígome, repítome como un mantra. Toca ultrapasar o limiar da vivenda, descer as escadas e voltar a abrir a villa na plenitude da rúa. Se repararíades nunha obra deste escultor de aquí, tan querido, que está ali no cais, xusto enfrente do ferri. Está o ferri, detrás está o río e a fortaleza, non? E hai unha obra que se chama Navegasoes. Navegasoes, soa navegantes portugueses, mariñeiros galegos, soa todo iso, pero era unha noite e a mí me leva as estrelas, e creo que hai unha conexión entre os mariñeiros, entre os navegantes e as estrelas. Este poema sí que parte un pouco desa idea, desa escultura, que me gusta moito. E di así: ollar o ceo é deliciar, é delirar, poboado de estrelas, é trazar xeometrías e cabaliños, é sucar profundo, é navegar inmenso, é contraer, é dilatar, é o comezo do universo, é o fin do mesmo,
é calar, é agrallar, é o fin do poema. Obrigado. Bravo.